Os concellos de Noia, Outes e Lousame concorreron de forma conxunta á convocatoria dos obradoiros de emprego para poñer en marcha esta innovadora iniciativa. Trátase dun taller formativo en materia forestal e de silvicultura, que ademais de contribuir a mellorar varias zonas axardinadas nos centros urbáns, contempla diversas intervencións de poda e desbroce no medio rural. Unha iniciativa que plantexamos conxuntamente e fundamentalmente busca levar a cabo e desenvolver determinados traballos orientados ao ámbito forestal. A formación dos alumnos iría predominantemente orientada á familiarización cos traballos de desbroce, cos traballos de poda, incluso traballos de poda en altura e determinados traballos de xardinería que permitiría que aproximadamente 20 alumnos máis o profesorado correspondente poda familiarizarse con estas prácticas e lle sirva tanto de experiencia formativa como posiblemente, e ese é o objetivo que se busca, de inserción laboral por a formación adquirida. Estas actuacións que están previsto desenvolver nos distintos concellos vai a supoñer unha mellora no aspecto de determinados entornos urbanos a nivel jardinería, pero tamén se pretende que se leven a cabo actuacións de desbroce e de poda en zonas tamén de ámbito rural, de tal xeito que lle permita a eses alumnos coñecer as técnicas, coñecer o manexo de determinadas ferramentas que lles poda ser posteriormente útil para desenvolver a súa actividade. A experiencia dos obradoiros conxuntos desenvolvidos en anos anteriores foi moi positiva, cun alto índice de inserción laboral. Foi un éxito a experiencia do desenvolto fai agora algo máis de un ano conxuntamente con Lousame, e esperamos que esta nova edición na que se incorpora tamén o Concello de Outes teña un resultado igual de satisfactorio ou maior incluso que o que tivo o obradoiro anterior. O obradoiro que dará comezo nas próximas semanas terá unha duración de 9 meses.